potabilizador Corvus Float, especial para usar nas moscas que están montadas con cul de canar. Podelo atopar en Armería Mago de Chantada. Bos días, eu son Manolo López González, son o presidente da Sociedade de Pesca Deportiva Ponte Moamar. É dicir, isto nace da fusión de a Sociedade Galega ou de Pontevedresa Antigua, é dicir, xa desaparecida, entón fusionámonos con ela para ter un local, é dicir, como Dios manda, é dicir, unha sede social. É dicir, temos 50 socios, é dicir, somos un club moi modesto, pero, é dicir, que facemos de todo, facemos concursos, vamos a Portugal, facemos limpiezas no río Umia, é dicir, xornadas de limpieza, é dicir, do coto que temos o coto de Ponte Arnelas, que é unha distancia de 9 km 600 metros, e bueno, e aí estamos concretamente, pois, é dicir, os socios é onde poden pasar os días. Tamén temos o coto de Bora, é dicir, pero que está, é dicir, de pesca sin morte, pero bueno, ten menos aceptación, dado que a xente aquí quere levar as troitas para casa ou os reos, pero bueno, é dicir, estamos aí para poder facer, é dicir, tamén, é dicir, xornadas de todo tipo de pesca. O coto de Ponte Arnelas pois tuvo os máis e os menos. Isto de ser pertenecía á Sociedade Pontevedresa, donde había moitos socios,
tamén había moito peixe, é dicir, aunque é unha zona de moito furtivismo, pero bueno, é dicir, de todas formas, pois conseguimos ter o coto xa aí, desde que fixemos a fusión da Pontevedresa con Ponte Moamar, e logo, pois, é unha distancia de 9 km 600 metros que parte desde Cabanelas hasta Ponte Bayón, que é a carretera, que é unha carretera de Villagarcía Pontevedra. Entonces, bueno, pues aí nos distribuimos, é dicir, os socios, é dicir, entregamos os permisos que nos dá a Xunta nun bar próximo ao río, e aí os pescadores poden ir a recoller os permisos, máis entregar os anteriores, os que xa, é dicir, fixeron as xornadas de pesca. É dicir, respetando completamente as medidas, é dicir, é un coto de reo, está catalogado como coto de reo, e bueno, pois a xente ven con moita ilusión, dado que, en realidad, pois, un ano máis, outro ano menos, pois hai moito peixe. Este ano, concretamente, temos moitos reos. O río de Pontarnelas, concretamente, é dicir, no pasado foi un río, é dicir, de primeira, é dicir, catalogado tamén como categoría de reo, aunque se pode coller troita e reo, 5 pezas ou tal. En este momento, é dicir, pois, bueno, é un río, é dicir, que a base das limpiezas que facemos, é dicir, que deixamos, é dicir, as xornadas de limpieza que facemos con un equipo de 15 a 16 persoas, pois deixámolo moi ben, aunque a maleza logo cubre os postos de pesca, pero bueno, que pode pescar calquer persoa, é un coto moi llano, é dicir, tanto por un lado por outro, está moi ben, dito, está ben, porque pode pasear calquera, é dicir, e ver os pescadores, non impiden para nada os pescadores, nin a ruta do Xacobeo que pasa por aquí tamén, é dicir, pois todo isto quere dicir que está de bo camiñar e de bo ver, é dicir, ten unhas vistas moi bonitas, é dicir, o único que as riadas invaden moito a zona de pesca, pero logo volve o cauce a súa normalidade e pódese pescar perfectamente. A Sociedade de Pesca Deportiva Ponte Moamar, é dicir, de os 50 socios que somos, é dicir, a media de edad oscila de 50 a 80 anos. É dicir, pero en este momento, é dicir, que estamos de enhoraboa porque xa temos nova generación, temos un rapaz de 25 anos e temos unha rapaza de 27. É dicir, polo tanto, se nota que hai sabia nova e queremos que isto se vaya regenerando para poder, é dicir, chegar a ser un coto, como se dice, como Dios manda, dado que, é dicir, os pescadores maiores xa, polo que vexo, polo que a mí me ocorre o mismo, estamos xa un pouco caducos. O problema que ten o coto de Pontarnelas é a contaminación, é dicir, dado que hai unha serie de vertidos no río, como en todos os ríos galegos teñen os mesmos problemas que temos nós, pero aquí a contaminación temos piraguas concretamente, que estás pescando e invaden a zona túa de pesca e tal, e bueno, pois eso é un grave problema, pois nada podemos facer. Nada podemos facer, dado que a Xunta autorizou a pesca, o paso de piraguas, é dicir, os baños de perros de todo tipo ou tal, pero os pescadores teñen moita afición, temos moita afición, é dicir, por pescar en Pontarnelas, é dicir, entonces vimos coa mesma ilusión que se non houbera ningún inconveniente. A Sociedade de Pesca Deportiva Ponte Moamar, pois, é dicir, non solamente consiste en poder vir e coller peixes, sino que tamén nos gusta despois xuntarnos todos, é dicir, ao terminar, cousa hoxe concretamente, que temos o concurso, o final do concurso social, logo vendrá o pesaxe das pezas que se collan, e o recuento para poder proclamar os ganadores, pero bueno, é dicir, eso, como se dice, pois
temos para tomar a chiquita o tempo de lecer para poder estar xuntos, contar 4 parrafadas, é dicir, e pasar un rato ben. O meu nombre é Manuel, son socio desta Sociedade de Pesca e hoxe temos un concurso e vamos a ver se debía haber reos. Hubo máis cando estuvo o río Medrado fai un mes e pico, un mes, subiron bastantes reos. Agora está así un pouco parado, pero bueno, de todos modos hai algúns, o que pasa que baixou moito tamén o nivel de agua e bueno, hai que intentar, a ver.
Yo soy Cristina, soy de Almería, pero vivo aquí en Pontevedra desde hace ya 2 años y son los mismos años que llevo participando aquí en la asociación Pontemos a Mar. Y nada, me aficioné a la pesca por probar algo nuevo y desde que lo probé pues ya me engancho. Y ahora estamos aquí en el concurso social a ver qué tal. Son Martín Rodríguez, son de aquí de cerca do Coto, de Meaño, estamos en Puntarnelas. Estou pescando ahora mismo a cucharilla, o río vai ideal esta zona para botar en algún pozo a cucharilla. Son socio desde o principio desta temporada do clube Pontemos a Mar, porque me encontrei a un dos socios un día no tramo libre. Estuvamos falando de pesca e unha cousa levou a outra, así que nada, aquí estou encantado de formar parte do clube e de poder pescar con máis xente e formar unha comunidade. Son Manolo Gómez, son da Sociedade Pontemos a Mar. Estamos aquí na terceira manga do concurso social. Estamos aquí abaixo de Pontarnelas. O día, a verdade que se empezou a complicar coa chuvia. Contábamos pescar a unha modalidade e hubo que cambiar un pouco o sistema debido á chuvia. Collín un par de reos, un da medida xusta, outro non a daba, devolvino a água, duns 28 centímetros, 27 máis ou menos, é unha troita. E o día, o río vai precioso, está nun nivel maravilloso, as aguas están perfectas, pero, bueno, o tema da água, po que tiña pensado pescar eu a saltón, pois, con esta chuvia, pois, hubo que cambiar, ando un pouco a cucharilla, e así, ver o que nos depara o resto da mañá. Vamos a ver. Son José García, bueno, pescador de amateur, como quen di. Nada, estamos aquí a pescar hoxe no campeonato. Nada, de momento está o día así un pouco mal, pero bueno, estamos aquí a divertirnos, a pasarlo ben, que é do que se trata. E a ver si damos pescado algo. De momento non pode nada máis. A erva non. Tira a erva vella, home, coita erva nova, hai fentos aí. Eu son Suso Míguez, estamos aquí no campeonato de Pontemos a Mar, no último, no derradeiro. E, bueno, está a mañán un poquinho, veuse a chover así con esta aguilla e tal, pero, bueno, non está mal. A mañán estáse dando bastante ben, non hai problema. Atacou un río aí abaixo, pero escapouseme, e, si, hai peixe sí que hai. E hai troita por aí, ven bastante troita, o río está ben, non ten moita... Ahora xa nas fechas que estamos non hai queixa. Noutros momentos estaba moito pior. Están limpiando, parece que están quitando, debe ser da Xunta ou están quitando os árboles, está quedando bastante ben.
Son Rogelio Buezas Ouviña, de Bayón, lugar do Carballo. Entonces, son aficionado a pescar, claro. Se levo moitos anos pescando, pero son aficionado, que non son pescador de profesión. Pero bueno, sempre se me dan un pouco os peixes, que sempre collo algún, de suerte, pero bueno, algún sempre collo. Entonces, pois, isto xuntámonos sempre cando facemos un campeonato, xuntámonos todos e pasámoslo ben, e así non hai outra alternativa. Mentre se queda de vida iso, pois, isto pasámoslo ben así. E nada, pois collín agora, acabo de coller agora, haberá por aí media hora, collín un reiño por aí de 1 kilo, ou vile algo, por aí máis ou menos, un río ou unha troita, non sei se é a troita porque ten a boca moi grande, é moi oscura, pero bueno, non sei se é unha troita, se é un río, agora a decir a verdade, pero bueno. Ese é un reo, ese é un reo salmón. Ese é salmón, un salmón. Joder. Bueno. Hai que traer bota aí, non sabedes... Venga, hombre, bota aí. Si este pasa o kilo, hombre. Un 58 allá abajo. É a máis bonita. Un será máis grande, pero é a máis bonita. É a máis bonita, señor. Ou eres separatista? porque teño que marchar, non? Claro. Eu encontrei tráfico aquí máis alá arriba, entonces xa dixen fácil de subir porque pensaba, vamos a estar a xente. Ai, pero escapoume un cojonudo, escapoume un cojonudo. Escapoume agora un. A dice, vai tomar pelo caralho, botou a chover, depois xa me chamou, non? Esta é a máis es? Bota todo. Bueno, agora por chover, menos mal. Menos mal. Ahora está a vir o sol. Movelo, e a familia me rrr, cajaba o escambito por aí,